Estas imaxes foron compradas en Santiago por a Cofradía de Nosa Señora de Guadalupe no ano 1861, en 1.340 reais. A imaxe que aparece na rúa central, por o seu tamaño, non pertenecía originariamente ao retablo. Representa a San Ramón Nonato. Este lugar é o reservado para Nosa Señora. Nos brazos dereito e esquerdo da nave érguense dous altares con representacións dedicadas a San Miguel, vencendo ao mal, e a Santa Teresa, respectivamente. Unha cruz de madeira posta na parede da dereita recorda a Santa Misión que se celebrou neste santuario no ano 1914 por os pais redentoristas. Pendurados do teito do coro, maquetas de barcos doados por mariñeiros que en horas de perigo nas faenas do mar e de emigrantes na súa travesía rumbo ao ultramar solicitaban axuda encomendándose á Virxen de Guadalupe. Rodea todo o santuario unha preciosa carballeira con carballos perfectamente aliñados e un palco de pedra que data do ano 1926, onde se colocaban os músicos que amenizaban a romería en honra da Virxen de Guadalupe. A xente organizábase en pandillas e íbase á festa pois normalmente levaban unha cestilla en onde se levaba a comida e os manteles tamén para comer no chan, comías ali na carballeira ao lado mesmo da ermita, aquela da Virgen da Grela. E máis había os postos de comida que estaban fora do circundado da iglesia, que hai un muro ali. E había un que era moi famoso, que era o dun señor chamado Cavada, que era da Portela. El montaba ali un chiringuito con mesas e bancos e tal, e tiña, ademais de pulpo, tiña pois tamén carne, cousas polo estilo. Ali era onde comíamos normalmente pois moitas familias tamén. Entón, despois de terminar de comer, como pola tarde non había nada hasta que tocaba a orquesta, entón xuntábamos os desabucedos, xuntábamos todos, e collíamos ao mellor algún plato, algunha cousa que leváramos coa comida, entón íbamos dar unha volta todo polo pobo da Grela, todo pola aldea e tal, íbamos polo camiño, e chegábamos ás primeiras casas, cantábamos, íbamos cantando ali, cantábamos na casa e tal, toda esa xente abría, ei, ven, os de Sabucede e tal, a ver, venga, tomade viño e tal, e dábanos viño nunha casa, dábanos comida, incluso dulces ou alguna cousa, noutra casa daban aguardiente, e total que íbamos de casa en casa, todo o mundo nos invitaba, nos daba algo, e onde nós o pasábamos, pero estupendamente. Un dos medos que levábamos os rapaces cando íbamos á Grela, sobre todo as primeiras veces, era o medo ao demo da Grela, porque nosas nais amenazábanos, cando facíamos unha trastada, pois dicíanos, vai vir o demo da Grela, vai te levar. Sempre nos decían, xa verá o demo da Grela, que os vai comer o da Grela e tal. Entón, cando íamos á festa, o primeiro entrábamos na iglesia, xa entrábamos con nosos pais, normalmente, e nos enseñaban o demo. E o demo aquele había un San Miguel, e debaixo un demo impresionante, un demo roxo, unha cara fea de carai, un demo, e daquela que se falaba do demo, que andaba por todas partes, e que podía facer un mal tremendo, Dios mío, aquel demo era unha cousa pero tremenda para nós. E, bueno, despois, claro, ao final xa te ibas acostumbrando á imaxe que tiña o demo aquel, pero, sin embargo, todos os anos cando íbamos á Grela, sempre que se iba ali, os rapaces íbamos a facer unha visita ao demo. Mira, ven velo o demo e tal. E ali estábamos todos, así un pouco asustados e un pouco serios mirando para él, porque era un persoeiro ali da capela de Guadalupe, da Virgen da Grela, que tiña moita importancia para nós, para os rapaces.
Unha vez rematado o encontro, vamos en procesión de cara ao Santuario da Virxe de Guadalupe, da Grela, e unha vez chegados alí, pois terá lugar o último día da novena, celébrase normalmente o sábado pola noite, o último día da novena, e despois celébrase a misa a continuación. Normalmente é unha misa solemne, acompañada por un coro, hai un pouco de folclore ali no entorno do santuario. Outras veces pois será un grupo de gaitas, outras veces será un coro, outras veces será unha orquestra. Pero o importante é que a Virxe de Guadalupe nos une a todos para compartir a fe, para esquecernos moitas veces dos problemas, das dificultades de cada día, e con esa fe, con esta festa, pois tamén podemos ser un pouquiño máis felices no mundo no que vivimos, que tantas veces nos agobia cos seus problemas e coas súas dificultades. Ao día seguinte, as misas na honra da Virxe sucédense desde as 9 da mañá, chegando ao seu momento culminante na celebración eucarística da 1 do mediodía. Por última vez, e á espera do vindeiro ano, Nosa Señora de Guadalupe, o pequeno San Ramón e os santos chegados desde Codeseda, presididos polo patrón San Xurxo, son levados polos fieles ao redor do santuario. O punto e final ás celebracións pono un fermoso e emotivo acto de fe repetido polos parroquianos da Grela desde que a memoria alcanza. A Virxe de Guadalupe, sostida en alto polos veciños do lugar, dará a súa benzón e parabéns a todos aqueles devotos que, sen límite de idade, pasen baixo o seu manto. Este sinxelo acto de peche será o broche de ouro a todas as manifestacións de fe e de festa que se realizan na honra dunha Virxe mariñeira que, protectora e vixiante, nos ampara desde os verdes montes do Viso da Grela de Codeseda.
Coitadiños mariñeiros, cantas dores, cantas penas, trai sobre deles a feixes, o mar cando se enrabecha, e se arremoíñan os ventos, e as loucas olas se encrespan. Mais saben que desde ermida Nosa Señora da Grela seu ollar protector tende, e olas e ventos se a quedan, sempre que a invocan e a chaman, sempre que acoden a ela, por algo é porto seguro, por algo é do mar estrela. Nosa Virxe dos Humildes, Nosa Santa Mariñeira, que ca lumioso faro na tua ermida da Grela, te ergues cara ao mar da Arousa, garimosa e satisfeita. Poema de Xosé Manuel Cavada Vázquez. Non te lembras das fiadas nas que tira a reina e dos mozos que adoecían por verse a túa beira? Canto entón gozamos, non te lembras? Non te lembras da romaxe da Santa Virxe da Grela, na que ti todos os anos estrenabas en oferta un traxe máis uns zapatos, non te lembras? Non te lembras do día 7, no que os santos, en Ringleira, rubían as súas andas a costa que Armida leva, só por mor de vela Virxe, non te lembras? Non te lembras caldo monte o outro salía Yesela e agardábaos cabo da cruz, onde eles en reverencia por diante dela pasando, non te lembras?